Oleira, son Lucía Pérez. Estamos aquí na Torre, en Vila García de Arousa. E hoxe, de verdad, que vai arder fume. Pois estamos no momento máis importante dunha actuación, que é precisamente a proba de sonido. Cando era pequena, eu era das primeiras que tiña mono de escenario. A orquesta Marca, a orquesta por excelencia, que me deixaba aí esplayarme e disfrutar. Estou acompañada de precisamente meu irmão, que é tamén músico, compositor, Xavi Pérez, e logo do meu productor, Xema Purán. Adiós montes, adiós regalos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non secándonos. Esta é a cousa bonita, non, da profesión, cando ao final das horas de falta de sono, volvese que non son nada. Teño 12 anos, me gusta Lucía de sempre. Foi a luar, que foi donde saleu luar. Toda a personalidade de todo. A sonrisa que ten. Que guapísima. Perfeita. Perfeita e que canta ben. Baila de maravilla. Guapa, canta ben. Canta ben, eh? Oxe, Manuela Vil, son super fan de Lucía. Lucía ten moito carisma. Personalidade, é unha tía fantástica porque aparte é moi cercana. A miña canción favorita de Lucía é unha que se gusta moito, unha que se chama Cruzo los dedos, porque é moi positiva. Cruzo los dedos, toco madera, algún conjuro que ahuyente el miedo. Actuei por moitos sitios, na persoa me sinto unha privilexiada, pero como en Galicia nada. Con todos ustedes o verdadeiro coro de Lucía Pérez. ¡Wow! Que nos deixaron esta casa para poñernos logo guapos. Desde logo, os tacos imprescindibles para estar arriba do escenario. Aquí me tedes, pois eso, preparándome xusto para a actuación. Eu canto mellor maquillada e posta situación que sin ela, vaya. Pero afortunadamente eu nunca tuve demasiados nervios nin cando estaba actuando en concursos. O que teño máis que nervios son esas ganas, ansiedade de que veña esa actuación, non? Tedesme que permitir que vos marchedes un poquinho e deixedesme poñerme vestido guapa o vestido e esta cosa. Así que logo vedesme co resultado final. Resultado final, actuación da Torre con este vestido e estas botas. Vou a poñer este expediente e despois poñer todas as pulseras aparte das que levo. Puxeno antes de Eurovisión todas estas cousas, a verdad que me foron regalando. Estas son as fans de Viveiro, pois son casi amuletos que che van dando. Cal é o teu maior fan? Vai me matar, e fago por vos, pero vamos a presentar a Pablo. Xa é un máis do equipo este que estamos todo bravo, así que el recollía, está con nos, e bueno, pois agradecese moito que... Viajando, acompañando, conociendo, moi ben, genial, aprovechando todos os sitios para conocer. Veña, que nos vamos, que todo o mundo está esperando, así que hágalo todo. Vámonos, venga. Ora, troubleiros e troubleiras, levantademos do sofá, que empeza a festa, pero de verdad, para vaya contra.